é o equipo que máis goles levas marcados nas categorías nacionais. En toda España, seguido moi de perto do Ourense. O Racing aproveitou o descanso nesta xornada do Cerceda para poñerse segundo na clasificación, goleou na Casa Bareas, un Manciña, 1-5, e ollo, como di Óscar, xa leva 22 goles a favor e con iso se converte no equipo máis goleador de España en categorías nacionais. O Racing de Ferrol visitaba a Lomba, terreo no que a temporada pasada varios grandes da categoría cairán derrotados, pero Cultural Areas desta campaña é un equipo con problemas no seu campo, onde só sumou ata agora un punto, e o Racing non o desaproveitou. No minuto 21, xogada de combinación na que Pablo Rey habilita a Juan Martínez, que non está en fora de xogo, e o pase deste non o desaproveita Felipe. Séptimo tanto na conta particular do pichiche en solitario da categoría. Todo un cazagoles Felipe, que non perdoou na primeira ocasión que se lle presentou na Lomba. Pódese dicir que o Racing levou o seu encontro pola inercia da súa superioridade. Así os visitantes ian a toparse co segundo tanto. Gol en propia meta de Hugo tras o lanzamento de falta de Pablo Rey. Minuto 27, 0-2. O Areas pagaba moi caros os seus erros na defensa. Despistes no equipo de Serapio Lamas, cos que ninguén contaba. E para mostra o 0-3. Pichi perde o balón na defensa e Mauro Porati non desaproveita o agasallo. No minuto 45 da primeira parte o encontro quedaba sentenciado. Porati estivo moi enchufado no ataque dos departamentais. E na segunda metade os ferroláns non baixaron o ritmo, sobre todo Pablo Rey, que aquí mete un sensacional pase para Juan Martínez, que na súa segunda asistencia do encontro deixa o tanto en bandexa a Marcos Suárez. 0-4 no minuto 28 da segunda parte. Marcos Suárez entraron uns minutos antes polo goleador Felipe, e fixe un tanto, pero puido facer máis. Diante a demostración ofensiva dos de Luisito, os locais tiraron de orgullo. E a 15 minutos pro final, Jorge Comesaña, de testalazo impecable, aproveitaba a córner botado por Nandi. Era 1-4, un exemplo do fantástico xogo aéreo que domina o veterán Jorge Comesaña. O seu testalazo picado supera sobre a liña o defensa Borja Facal. E para pechar a goleada, o Racing faría o quinto no minuto 90, nunha gran acción persoal de Pablo Rey. Todo combinación, todo calidade, supera o porteiro Samu. Ata a cociña entrou Pablo Rey para establecer o definitivo 1-5. O encontro do Racing de Ferrol de Luisito. Un conxunto feito por e para ascender, que non fallou na Lomba. Eu creo que fixemos un partido moi serio, estivemos bastante ben en defensa, despois en ataque estivemos demoledores, non? Aínda así fallamos moitísimas ocasións de gol, pero voume contento sobre todo polo esforzo e a concentración dos xogadores. Luisito rematou satisfeito cos seus, e no inferno a terceira o Racing vislumbra algún rayo de esperanza.